A necesaria rehabilitación integral da avenida Adolfo Suárez, unha das principais arterias de acceso á capital, será pronto realidade. Deputación e Concello deron este xoves un paso decisivo para acometer este proxecto. Con este fin, o presidente provincial, José Tomé, e o alcalde Miguel Fernández asinaban no Pazo de San Marcos un protocolo de colaboración. En breve, desde a Diputación, desde a Presidencia de Diputación, encargaremos ao Servicio de Vías e Obras a elaboración de un borrador, lógicamente hai que ir vendo e ir encaixando, para que, cando teñamos xa datos de campo fiables, poidamos asinar o convenio que dé lugar á realización desas actuacións, porque unha vez que se asine o convenio, será cando haya que facer o proxecto definitivo, o proxecto constructivo, digamos, licitalo e levalo a cabo. Unha actuación que Miguel Fernández cualificou de ambiciosa, integradora e estratégica que contribuirá á modernización da cidade. Vai ser ou é xa a vía de acceso a esa futura intermodal que comunicará coa A6 e precisamente por eso se supón, a previsión é que todos eses barrios, Sagrado Corazón, Paradai e demais, pois con ese intermodal e co paso de ciudad, coa comunicación coa ciudad, pois se desenvolvan, medren e crezcan e, polo tanto, pois esa vía vai ser aínda máis necesaria, non? O apoio da Deputación permitirá curtar os prazos para dar inicio ás obras nun traxecto dun quilómetro 200 metros. Dende a Diputación temos ese compromiso de colaboración para que entre todos podamos conseguir esa cidade que todos deseamos dentro das líneas que ten o Concello definidas para ir mellorando, como está facendo pouco a pouco, pois esta capitalidade provincial. Nos orzamentos do Concello existe unha partida xa importante para esta obra, para cometer esta obra, pero pois a colaboración da Diputación é fundamental e esencial precisamente para agilizar os tempos e para que a obra tan necesaria e eu creo tan demandada sexa unha realidade a corto prazo, non? Por tanto, pois, teño que agradecer unha vez máis á Diputación Provincial e ao seu presidente pois esa receptividade, esa cercanía e ese ánimo de colaboración que sempre se mostrou e sigue na mesma línea co Concello de Lugo. Unha axuda máis da Deputación para facilitar o acceso da veciñanza capital da provincia, como está a facer na zona norte co desdobramento do último tramo da avenida Infanta Elena.